días, disculpad o retraso. Ben, damos entón a inaugurar o que a reunión da 12ª xornada de usuarios de R en Galicia, que se vai a celebrar hoxe na Xunta de Facultade, neste salón de graos, ao longo da mañán e da tarde do día de hoxe. Nesta mesa, os días son Alberto Covada, son o decano da Facultade de Matemáticas, e nesta mesa me acompañan Rafael Rodríguez de Galloso como membro do comité organizador desta sesión, María José Ginto Villamayor, como membro do comité científico, profesor Daniel Cao Labora, director do Departamento de Estatística, Análisis Matemática e Optimización, e, como digo, eu que son o decano da facultade. Ben, en un primeiro momento, tomada a palabra Rafael Rodríguez de Galloso. Moitas grazas, Alberto. Bueno, bo día, benvidos, benvidas a todos a esta 12ª xornada de usuarios de R en Galicia. Eu vou falar como membro do comité organizador desta xornada e tamén como membro da xunta directiva da Asociación Melisa, que é a que está detrás da organización desta xornada. Vou comenzar cunha pregunta un pouco de carácter filosófico, que é por que estamos aquí? A mellor a resposta pode ser variada, se la fago a vos, pero dende o meu punto de vista vou a dar a resposta a isto porque estamos aquí porque un grupo de veciños e veciñas da vila de Melide no ano 2008 decidimos asociarnos para divulgar o concepto de software libre. Era un momento de eclosión de algunhas distribucións de Linux, do coñecemento en xeral, do Ubuntu, facíamos festivais de instalación para que a xente pudera achegarse ás nosas actividades e levarse un equipo informático libre de ataduras, do software privativo. Forman parte desta asociación hoxe en día Miguel, que virá un pouco máis tarde, María, Elena, Salvador Tabarés, Guille, Xurxo e Cris, que participan en Aviancos Portugal como membros do Museo Terra de Melide. É dicir, somos un colectivo xa con un pouco de maduro, de experiencia e de heteroxeneidade, con proxectos de ámbito máis alá da tecnoloxía, senón tamén da cultura libre. Tamén estamos aquí porque a Antega, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica da Xunta de Galicia, nos apoia económicamente. Temos unha axuda dende o ano 2012 que fai posible que podamos estar aquí tamén e sufragar todos os gastos que isto conleva. Por suposto, repetirei no máis veces, o noso traballo é voluntario. Todo o que facemos para que esta xornada se leve a cabo, o noso traballo é totalmente voluntario. Tamén estamos aquí porque a Facultade de Matemáticas, e non me refiro ao edificio, que tamén é importante que se manteña en pé, para que senón a xente que forma parte desta facultade, dende o decanato, ata a conserxería, o equipo da área TIC, que nos sempre atende estupendamente para resolver todas as nosas necesidades, para que todo funcione. E, claro, tamén estamos aquí por vos, porque sodes asistentes, sodes relatores. Levamos, 12, 13 anos facendo esta xornada con centos de persoas asistindo e colaborando como relatores. Grazas tamén estamos aquí por Frouma Stream, que son os compañeiros que se encargan de que isto sexa grabado e se pode emitir en directo. É un material que consideramos de alto valor porque queda aí disponible para calquer usuario de internet que poida consultar as vosas charlas no futuro. E tamén estamos aquí xa dixen que Miguel e María eran membros de Melisa, pero son a parte do comité científico desta xornada que ense o seu coñecemento, ense o seu labor, claro, nós en Melisa, o resto de membros non temos coñecemento
en matemáticas nin estadística como para facer unha xornada de R, non? Isto partiu de que un día falando con Miguel, pois dixo, pois podíamos facer unha xornada de R. Bueno, eu non sabía o que era. Sabía que había un operador de telefonía en Galicia, pero hasta aí, non? Falamos no ano 2012 cando empezamos. Entón, gracias a eles tamén estamos aquí. Xa por último, para rematar, vou vos falar do futuro de Melisa para o ano 2026. Anuncio vos, non é unha primicia porque xa se publicou fai unhas semanas, pero é un placer anunciar que o Congreso Es Libre vaise celebrar en Melide o día 17 e 18 de abril. Para nós é un reto, é un orgullo tamén poder organizar un congreso de nivel nacional nunha vila pequena como é Melide, facendo tamén honor a que as vilas pequenas, non só nas grandes cidades, se poden realizar este tipo de eventos. Así que estad atentos a todas as novidades que pode haber e, por suposto, que vos invitamos a participar da maneira que queirades. Pola miña parte, nada máis, que disfrutedes moito da xornada e, nada, estaremos por aquí para resolver calquer dúbida ou cuestión que vos pode xurdir. Moitas grazas. Moitas grazas, Rafael. Tengo agora a palabra da María José Ginzulla Mayor, que, ademais de ser membro do Comité Científico, pois tamén é presidenta de Melisa, que antes non o comente. María. Alberto Cavada, decano da Facultade de Matemáticas, Daniel Cao, director do Departamento de Estatística, Análise Matemática e Optimización, Rafael Rodríguez, tesoureiro da Asociación de Usuarios de Software Libre da Terra de Melide, Melisa, relatores, asistentes, compañeiros e amigos, bo día a todas e a todos. É unha grande satisfacción. Sí? Vale. Non están encendidos? Así? Un arrimo máis. Vale. É unha grande satisfacción darvos a benvida á 12 Xornada de Usuarios de R en Galicia. Nesta fermosa mañá, non damos comezo a unha nova edición deste encontro, que tamén se retransmite en directo pola nosa canle de YouTube, permitindo que moitas máis persoas se unan a esta celebración de ciencia, de software libre e de colaboración aberta. Vivimos unha sociedade crecentemente datificada, onde cada actividade, desde a investigación ata a xestión pública, desde a economía ata a comunicación, xera enormes volumes de información. Saber analizar, interpretar e visualizar estes datos é fundamental para comprender o mundo que nos rodea e tomar decisións fundamentais. Neste contexto, R converteuse nunha ferramenta esencial, porque democratiza o acceso á análise estatística, a capacidade das persoas e institucións para transformar datos en coñecemento. Por iso, encontros como este son tan necesarios, porque fortalecen unha comunidade que entende que os datos non son só cifras, senón historias, procesos e oportunidades de mellora. O obxectivo fundamental desta xornada é crear un espazo de encontro e colaboración entre persoas usuarias de R, profesionais, docentes e investigadores que empregan esta ferramenta nas súas áreas de traballo. Queremos fortalecer a comunidade, promover o intercambio de experiencias e explorar novas aplicacións de R en distintos ámbitos científicos, técnicos e institucionais. Deseñamos un programa variado, riguroso e inspirador que abrangue desde a estatística aplicada a análise espacial ata a bioloxía, a saúde pública, a educación ou a administración electrónica. Estou convencida de que a calidade das intervencións manterá ou mesmo superará o nivel das 11 edicións anteriores. Nesta edición contamos con 23 comunicacións orais, das cales 8 son convidadas, presentadas por expertos e expertas de recoñecido prestixio, 15 proceden da convocatoria aberta de traballos, e decir tamén que o evento combina participación presencial e conexións en remoto, o que amplía a súa proxección e permite que investigadores de outras institucións se incorporen á nosa comunidade. Entre as comunicacións convidadas, abriremos con Héctor González, da USC, compañeiro de departamento tamén, que nos amosará unha metodoloxía para identificar estruturas e patróns xeométricos en datos espaciais, con aplicacións ao procesamento de datos LIDAR. Tamén, dende a USC, Santiago Arce analizará o impacto das políticas europeas de pesca, ofrecendo unha visión estatística sobre as estrategias de frota de arrastre españolas. Iria Iglesias, pola súa parte, centrará a súa intervención na avaliación dos efectos de consulta electrónica no Servizo de Cardioloxía do Hospital de Santiago, un exemplo claro do uso de R na análise sanitaria.
Desde a empresa 3E Data, Boris Hinojo e Iago Alonso presentarán unha proposta tecnolóxica para a elaboración semiautomatizada de mapas e cartografía ambiental en espazos protegidos, demostrando como R pode integrarse en fluxos de traballo de xeoinformación. Desde a Universidade da Coruña, Marina Sánchez ofrecerá un estudo sobre modelización e predicción enerxética, centrado no rendemento de instalacións fotovoltaicas, un tema tamén de grande actualidade no contexto de transición ecolóxica. Dende a Universidade Clínica de Lugo, Ula Fidis, Adrián Casanova, que tamén xa está por aí, amosará como o uso de R se está a consolidar como unha ferramenta potente para o tratamento de datos sanitarios e a investigación clínica. Sara Rodríguez, da Universidade de Vigo, abordará métodos estatísticos robustos para analizar datos biomédicos con especial atención ás aplicacións no estudo da diabetes. Jordán Sobrier, do Instituto Galego de Estatística, falarános sobre o uso da cor na comunicación e visualización de datos, propoñendo alternativas innovadoras ás ferramentas tradicionais de reportes como R Markdown ou LaTeX. En canto aos relatorios seleccionados por convocatoria, tamén contamos con un conxunto moi completo e diverso. Dende a USC, Carlos Mirás abrirá as sesións con unha intervención sobre análise xenómica e a conservación de especies costeiras. Martín García amosará un exemplo práctico do web scraping en R, centrado na automatización da obtención de datos en páxinas dinámicas mediante R Selenio. Diana Carolina Castro presentará un estudo de integración de datos transcriptómicos e proteómicos aplicados á investigación biomédica. David Olañeta analizará a diversidade e a riqueza das comunidades de diatomeas nun río galego, un exemplo de aplicación ecolóxica de R. Daniel Grande e Antón Seijo presentarán un modelo estocástico para simular escenarios de mercado e estudar o comportamento financiero. E Elena Fernández mostrará unha ferramenta didáctica para o ensino de estatística con R, pensada para favorecer a aprendizaxe interactiva. E, finalmente, eu mesma presentarei unha comunicación sobre boas prácticas no manexo de datos e o uso eficiente do ecosistema Taidiverse. Todo eso desde a USC. Dende a Universidade Miguel Hernández de Elche, María Bugallo, egresada desta facultade, e tamén participou nestas xornadas de R, volve uns cuantos anos despois, tratará o uso de R na estimación en áreas pequenas, aplicando modelos bidimensionais a datos reais. Dende o CIDMAGA, Marta Rodríguez falará do uso de imaxes termográficas para identificar perímetros de incendios, un exemplo claro de análise aplicada con R no ámbito ambiental. Dende Biostatech, Julia García presentará un traballo sobre datos ómicos. A nivel internacional contaremos con Ramiro Martín da Basa, da Universidade de Helsinki, tamén egresado desta universidade, que nos mostrará como R pode servir para estudar patróns bioxeográficos e distribución de especies. E dende o Brasil, os profesores Lucián Ferreira e João Paulo Martins dos Santos, da Academia da Forza Aérea, presentarán dúas aplicacións ben distintas, unha centrada na optimización de horarios e a outra na análise de formas e simetrías inspiradas na arte marojara. Dende a Xunta de Galicia, Miguel Rodríguez e Gael Naveira amosarán o uso de R en proxectos de saúde pública, mentres que Marcos Fernández da Antega presentará unha análise sobre o uso de licencias de software ofimático e un exemplo do potencial de R no ámbito da administración pública. En conxunto, este programa demostra o extraordinario abano de aplicacións de R, dende a bioloxía ata a economía, pasando pola docencia, a tecnoloxía ou a xestión institucional. Reflicte unha comunidade viva, colaborativa e en constante evolución, comprometida co coñecemento aberto e co uso responsable das ferramentas libres. Dende o Comité Científico, Miguel Rodríguez e eu mesma queremos expresar o máis sincero agradecemento a todos os relatores pola súa participación, a Asociación Melisa, a Antega polo seu apoio continuado e, por suposto, a todos e todas vós, os que estades aquí e os que nos seguides pola canle de YouTube, pola vosa presenza e polo voso interese. Sodes vós os que dades sentido a esta xornada e quen garante a continuidade deste proxecto colectivo. Agordamos que gocedes deste programa que preparamos, que as intervencións vos resulten inspiradores e que a xornada sirva para fortalecer a nosa comunidade. Grazas, feliz xornada a todos e a todas. Moitas grazas, María José. E pasamos agora ao profesor Daniel Cao, director do Departamento de Estatística, Análise Matemática e Optimización. Moitas gracias, Alberto.
igual aproxima un pouco, non? Bueno, en verdad, eu ia dicir algunhas cantas cousas, pero entre Rafa e María está prácticamente todo dito. Entón, quería ser breve, pero sí que me quería centrar en dúas cousas que me parecen importantes. A primeira, agradecervos a todo o mundo que esteades aquí nos moi distintos roles que tedes. Entón, dende Laura, que está documentando todo para Citmaga, dende todos os poñentes que estades aquí, seguro que ides dar unhas charlas moi valiosas, dende a xente que simplemente está a nivel de asistente e tamén ao persoal técnico para gravar e retransmitir todo. Pero, bueno, se estou aquí como director do departamento e tamén por singularizar nun caso moi especial, eu creo que eu debo lle agradecer e como departamento debemos de lle agradecer moito a María o seu rol aquí. Porque eu tamén creo que, bueno, María é unha persona que está moi implicada en cousas moi diversas, además da docencia e investigación, como pode ser estas xornadas, como pode ser a parte de xestión dentro da facultade, e eu creo que iso tamén é moi relevante para un departamento para darlle vida, e, dende logo, que tamén, eu creo que reforza tamén o noso rol como departamento e a nosa visión e en verdad, pois é moi de agradecer a María que se implique en todas esas cousas. E logo, ademais dos agradecementos, sí que quería tamén, digamos, centrarme noutra cousa, que é precisamente poñer en valor que isto sexa unha iniciativa que pivota en torno ao software libre e aos códigos en aberto. Eu creo que para min é como se debe de entender o coñecemento, sempre compartindo, e eu creo que precisamente o feito de traballar así con unha iniciativa en aberto pois fai que sexan posibles reunións como estas, no cal hai moita xente que desinteresadamente ofrece o seu tempo para compartir os seus coñecementos e dá lugar a unha iniciativa desta envergadura que eu estou bastante convencido que se fose con un software privado que non se conseguiría ter este impacto e sobre todo esta continuidade. Entón creo que tamén me parece unha magnífica ocasión para poñer en valor o software en aberto e agradecer de novo tamén pois, todo o voso tempo e toda a vosa colaboración nunha iniciativa como esta. Muchas gracias. Ben, xa para ir rematando pola miña parte, pois vou saudar de novo os membros da mesa e os asistentes, os relatores e tamén pois, o equipo técnico que estiveron aquí semana pasada. Sei que lles costou varios problemas técnicos para que isto funcionase como debía, non? Ben, pola miña parte, pois eso, quedamos en vida moi cordialmente a Facultade de Matemáticas desta Universidade, da Universidade de Santiago de Compostela. Para nós é unha alegría e tamén un orgullo acoller unha nova edición, e xa vai a número 12, da Xornada de Usuarios de R en Galicia. Que un encontro chegue á súa 12ª edición é por si mesmo un sinal claro de consolidación, de comunidade e de entusiasmo compartido. Non? A linguaxe R, como xa se dixo aquí, pois é moito máis que unha ferramenta técnica. É unha linguaxe que une persoas de ámbitos moi distintos, desta estatística, a saúde, a enxeñaría, a bioloxía, a medio ambiente, enerxía, tecnoloxía, etc. Non? Ardor, todos eles dunha mesma idea. A de extraer coñecemento a partir dos datos e compartilo de forma aberta e colaborativa. Esa é tamén, en boa medida, e a debe ser, a filosofía que queremos transmitir desde esta facultade. Cando se revisa o programa da xornada, do que xa falou con detalle María José, pois vese con claridade a riqueza e diversidade das distintas aplicacións que, bueno, pois como se ve, pois hai presentacións pois sobre xenómica da conservación, sobre análise de incendios forestais, visualización cartográfica, enerxía fotovoltaica, saúde pública, análise bioestatística ou pesca sostible, entre moitas outras. Son, como xa se comentou, e xa todos sabedes, 23 relatorios ao longo do día que combinan a excelencia científica coa utilidade práctica, algo que pois, non sempre, ou máis ben en contadas ocasións, é fácil de conseguir. Tamén é motivo de orgullo ver que aquí se xuntan persoas e institucións de procedenzas moi diversas, as 3 universidades galegas, distintos organismos públicos, centros de investigación, como o Centro de Investigación a Tecnoloxía e Matemática de Galicia, Citmaga, empresas innovadoras e tamén universidades internacionais como a University of Helsinki ou a Academia da Forza Aérea do Brasil. Esta combinación de talento local e mirada global é, ao meu ver, unha das grandes fortalezas desta xornada.
Quero aproveitar tamén para recoñecer o traballo e o compromiso da comunidade galega de usuarios de R, en particular da Asociación Melisa, que leva anos impulsando este encontro con dedicación e entusiasmo. E moi en particular, pues, a María José Ginzo, que, bueno, pues, xa como comentou o director do departamento, pois teño a honra de que sexa a secretaria da facultade no equipo de Cana. Grazas tamén pois, a Axencia Galega para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, AMTEGA, polo seu apoio continuado ao longo destes anos, e a todo o comité organizador e científico por facer que esta xornada sea posible e, sobre todo, útil. Como decano, síntome especialmente satisfeito de ver como a Facultade de Matemáticas se converte hoxe nun espazo de encontro, de diálogo e de aprendizaxe compartida. Esa é, ao final, a esencia da universidade, abrir portas, crear pontes e xerar coñecemento que mellore a sociedade. Desexo-vos xa, finalmente, pois, sin máis, unha xornada inspiradora, produtiva e, por que non dicilo, tamén agradable. Que aproveitedes para aprender, compartir ideas e mesmo iniciar novas colaboracións. A facultade é a vosa casa hoxe e o será sempre. Así que, benvidas e benvidos, e moitas grazas por estar aquí. Nada máis.